Oxe saímos do plató e nos trasladamos a Alcabre, porque enseguida veredes, porque vimos a falar dun proxecto, dun documental que se vai estrenar hoxe no Teatro Principal de Pontevedra, pero que xa podedes ver se queres a través das redes sociales. Un proxecto, un documental interesantísimo do que queremos falar coa deputada provincial de Memoria Histórica, María Ortega Iñarrea, ¿está bien? Iñarrea, está bien. Buenas tardes, bienvenida. Hola María, buenas tardes. Un documental que empezó pensando en ser un documental musical, de ahí o nome, pero que tense convertido dun documental en toda regra que fala e moito da historia, da nosa historia, dunha historia que non pode estar esquecida, por eso se chama Acorda. Pois sí, realmente este proxecto, que é unha idea orixinal do Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra, surdiu como un proxecto para poñer en valor determinados lugares da memoria da provincia, pero coa música, en relación coa música. Entón iban a ser unha serie como de videoclips, non? Neses lugares, pero o proxecto é un proxecto tan interesante, é un tema tan apasionante e do que temos que falar tanto e sempre en positivo, non? Que empezou a medrar, a medrar, a medrar e convertiuse en un documental con un guión que fía todos os lugares, magníficamente escrito e conducido por Lois Pérez. Bueno, pois surdiu así, Acorda, Acorda para lembrar. Cartografía musical da memoria histórica de Pontevedra. Se te parece, camiñamos, porque Alcabre é tamén un protagonista importante de este documental, porque, bueno, como en moitos outros lugares da provincia de Pontevedra, aquí acaeceron fitos que non debemos esquecer, e precisamente agora mesmo quedan plasmados neste documental. Contanos ti. Sí, pois sí, certamente. Alcabre non o lugar físicamente, pero sí a xente do lugar, é protagonista de unha das partes do documental, xunto con outros lugares do Baixo Miño, como a Volta da Moura, ou a playa de Masó, ali en Cangas, donde tiraron o mar os mártires de Anguieiro, ou a Volta dos Nove, en Bayona. E tamén temos o lugar da Poza da Revolta en Marín, e como non podía faltar a Illa de San Simón, que queremos reivindicar como a Illa da Memoria. Neste documental se falan de lugares, de feitos que aconteceron nun momento exacto, pero tamén de outros feitos que quedaron durante moitos anos, precisamente por esa importancia de Alcabre e desas mulleres e desos fillos que perderon os seus pais, os seus maridos represaliados. Sí, pois sí, efectivamente, aquí en Alcabre hubo un movimento sindical, podemos chamarle así, importante, vencellado o agro, non? Era unha asociación agraria, un sindicato agrario. Seis homes da directiva desa asociación, en outubro do 36, foron apresados polas forzas fascistas e foron levados a Gondomar, onde foron asasinados. Estes seis homes, que só o único delito que cometeran era buscar a mellora da calidade de vida das persoas humildes que se dedicaban á agricultura aquí, deixaron 5 viúvas, porque un deles xa era viúvo, e 15 orfos. Estas mulleres, ademais de ter que vivir dende ese momento ca pena de ter perdido seus homes e intentar sair adiante naquela época, que, bueno, xa sabemos cal era a situación das mulleres viúvas con fillos no 36, pois ademais de ter que buscarse a vida para poder sair adiante, poder manter os seus fillos, tamén tiñan que enfrentarse continuamente a ver a cara de represores, torturadores que se dedicaban a acusar ou a apresar a xente que non estaba de acordo con esas ideas e que loitaba por a liberdade.
eran sinaladas constantemente polo feito de ser as mulleres de quen eran e ter ideas diferentes. Vivir así é terrible, bueno, queremos poñer en valor a situación destas persoas e sobre todo queremos reivindicar en Acorda, igual que en todos os proxectos que facemos dentro do departamento, a memoria das mulleres, porque creemos que a memoria temos que tratala dende unha perspectiva de país, unha perspectiva de clase e, moi importante, unha perspectiva de xénero. Dúas mulleres, ademais, na dirección artística de este documental. De seguido falamos máis del, pero se te parece, María, primeiro vamos a ver, nada, un ratiño, o teaser para que os espectadores se fagan tamén unha idea do que estamos a falar. A miña terra é un carreiro gastado. A miña terra é un pai que morreu. A miña terra é non estar ao teu lado. A miña terra é un laio que é meu. A miña terra é cela sin muros. A miña terra repite a oración. A miña terra son anos escuros. Na miña terra non piden perdón. E vimos nos agora un cesto de mazas e vimos nos para librar todas as rabias, toda dor da volta de amor a San Simón, da volta de amor a San Simón, da volta de amor a ida de San Simón. Hoxe, como a quen acorda dun longo sono, volvemos a algúns dos lugares onde habitou o silencio, o medo, a perda, e povámolos de música, cancións e palabras. A mesma terra que agoniou e presenciou a ignominia, devólvenos un canto de memoria, rebeldía e esperanza para as novas xeracións. María, cantas historias que podemos ver neste documental. Oe, que o dicíamos, fai un intre dirixido por dúas mulleres, Uxía e Marina Carracedo. Sí, bueno, hai que decir que o país ten moito potencial feminino e hai que poñelo en valor. Entón, bueno, pois dúas mulleres fantásticas, persoal e profesionalmente, que fixeron maravillas, a verdade, con este documental. Como foi o diálogo? Porque, claro, é importante dicir que moitas veces a idea, non? Xurde dun artista, dun director, e logo busca o apoio das institucións para que avalen o proxecto. Estou segura que a Deputación avalearía este proxecto se xurdira do outro lado, pero neste caso non, foi ao revés. Sí. Foi a institución, foi o teu departamento quen decidiu facer este proxecto e foron elas as encargadas de leválo a cabo. Como foi ese diálogo? Como conseguiche despoñer de acordo todo e que ao final saíra este proxecto? Sí. Bueno, a verdade é que bueno, teño que agradecer a Uxía e a Marina, así como a todas as persoas que participan no documental, porque é certo que a idea xurdiu do Departamento de Memoria Histórica. Cando pensamos con quen podíamos contar, bueno, veunos Uxía a cabeza. Uxía é unha persoa moi coñecida, todos sabemos que é unha profesional maravillosa, e entón falamos con ela para ver si podía facerse cargo da dirección artística. Contamos o proxecto, encantoulle,
Teño que decir que contábamos tamén co asesoramento de Monse Fajardo, que bueno, é unha eminencia, non? Cando falando de memoria histórica na provincia e falando de memoria histórica de clase de muller, non? Foi un luxo traballar con ela, entón, bueno, as dúas son persoas moi afables, cas que o diálogo é moi fluido, se chega enseguida a consensos. Captou sí enseguida a idea, porque bueno, Monse tamén transmite a memoria dunha forma moi didáctica, e Uxía propuso tamén que entrara no proxecto Marina Carracedo. Bueno, empezamos a falar do tema e bueno, pouco tardamos en darlle pa diante. Nunha época, ademais, moi difícil, porque foi na época do confinamento. A idea surdiu, bueno, casi ao principio do confinamento, tivo que pararse, aínda que estivemos dándolle voltas, e despois, bueno, a grabación de todos os videoclips e do documental nos diferentes sitios, realizouse cando saímos do confinamento. Non foi, foi en por setembro, así, bueno, con un tempo malísimo, con todos os sitios cerrados, a xente que participaba non tiña nin onde tomarse un café, nin onde resguardarse da choiva, con unha axuda inigualable das asociacións da memoria do territorio, a que, bueno, estamos moi agradecidas. De feito, eu dende o primeiro día quixen que todo o que se fixera no Departamento de Memoria fora da man das asociacións, porque son elas as que levan anos e anos traballando e loitando pola verdade, a xustiza e a reparación, non? Pola loita contra a impunidade, e así foi. Entón, bueno, foi un traballo difícil, nunha situación difícil, pero creo que valeu a pena, e bueno, cando miredes o documental, hoxe, xa nos contaredes. María, ademais un traballo que entendo que xurdiu nun momento difícil, pero con unha idea destas nace, da igual no momento que sexa, hai que realizala, sobre todo cando estamos falando dunha memoria que non se pode perder e cada vez é máis difícil atopar testemunhas que a viviran, testemunhas reais, porque o tempo segue a pasar, e se non a rescatamos xa, queda enterrada. Sí, efectivamente. Estamos falando de golpe de Estado 36, persoas que naquela época eran nenos e nenas, hoxe son avós e bisavós e bisavoas. É importante recoller esas historias, recoller esa memoria, e trasladala a toda a poboación, sobre todo a xente máis nova, que xa naceu nun ambiente totalmente diferente, que non viviron nin en primeira, nin siquera en segunda persoa, porque na súa familia xa non hai xente que vivira esa época. E despois, desgraciadamente, nas aulas non se fala, ou non se fala con sinceridade, abertamente, do que pasou durante os 40 anos de represión franquista. Entón é importantísimo coller as cousas que nos ten que contar Queta ou que nos ten que contar Telmo, que é un dos fillo duns dos asesinados aquí de Alcabre, o que ten que contar Blanca, Francés, e outras moitas persoas, e sacalo á luz e contalo, porque é a única forma que temos para facer memoria, para que esta parte da negra historia do país non se perda. Te traigo chuleta, agora repasamos os grupos que aparecen neste proxecto, pero cal é a importancia da música nel? Ben, cando pensamos, cando surdiu a idea deste proxecto, era fundamental a música, porque creemos que a música impregna o relato dun ton reivindicativo que é necesario. É necesario falar do que pasou, pero é necesario poñer en valor a loita e a reivindicación do pobo ante unha situación que non era xusta e que sigue sin ser xusta. E creemos no departamento, creemos na deputación, que a música é unha ferramenta maravillosa para transmitir
esa reivindicación, ¿no? E tamén esperamos que a través da música, igual que estamos facendo con outras expresións artísticas, como o teatro, a banda deseñada, podamos chegar a ese segmento da poboación máis nova, que eu creo que ten necesidade e demanda saber o que pasou. Os grupos son de aquí, son nosos, Traio Chuleta, Emilio Rúa e Silvia Penide, Ujía Pedreira, Marina Oural, Sheila Patricia, Eladio Santos, Tanxugueiras, EZR, tamén Uxía, que tamén está no apartado musical, Su Garrido, todos estes grupos, ou estas persoas, estas artistas, teñen participado neste proxecto. Como se elixiron? Cales son os temas que aparecen neste documental e por qué? Bueno, os temas foron consensuados tamén, sí. Entre Monse Fajardo, Uxía, Marina e tamén os grupos que participaron no documental. Buscábamos xente da música, pero que tivera unha sensibilidade especial co tema da memoria. Creo que, bueno, que dimos no clavo. Para esta primeira acorda, tamén teño que decilo, non? Este é un documental que nace, pero non morre, non? Entón, nesta corda, elexíronse eses grupos, estas persoas artistas, entre eles, a dirección artística e Monse, pois, bueno, foron peneirando temas que se propoñían ou que propoñían que foran acaídos para falar da situación de cada un dos lugares da memoria. Tamén as asociacións da memoria opinaron durante todo o camiño, e hoxe siguen opinando, seguirán. Eso, a sensibilidade, o ter un tema caído para o lugar, eso era fundamental. E despois tamén esas ganas de reivindicar por parte das persoas artistas, a historia, ese momento da historia. María, un documental que fala de historia, pero fala tamén de presente. O presente o podes escenificar, por exemplo, ou podemos exemplificar, por exemplo, con Lois e Lucas, non? Os máis mozos deste documental. Pois sí, Lois e Lucas son o presente, pero tamén son o futuro. Lucas III é o realizador, é unha persoa moza, tamén, bueno, con esta oportunidade, non? Con este traballo, este diálogo, de acorda con él, pois tamén queríamos tirar de xente nova para falar de memoria. E despois tamén está o máis peque, o peque de todos, que xa casi é a imaxe de acorda, e máis é a imaxe do programa que enmarca todo, uh-huh, que é o Pasado por Vir. Lois Pérez Díaz, que é o fillo do guionista de Lois Pérez, que fai un traballo espectacular no documental, e a imaxe do libro Pasado por Vir tamén. Aí vemos que, bueno, o potencial que ten a arte, a cultura do país, e que a memoria é cousa de todos, non é só das persoas maiores, ou, bueno, xa, que eu tamén son nova, pero xa non tanto, non? Presente, futuro, imaxe, oe, tres palabras coas que nos vamos a quedar, porque se te parece, camiñamos un pouco, eu quero seguir falando do docu e desa exposición que estades a preparar tamén. Falame, María, que podemos ver nesa mostra? Pois, bueno, a exposición, xunto co documental, vai parella unha exposición de medio cento de fotografías, que fixo a fotógrafa Alba Díaz durante toda a rodaxe, non? Uh-huh. Acompañou a Uxía a todos os lugares, e a Lois, claro, foi facendo fotografías. Entón, é unha exposición de como se fixo o documental. Nela, pois eso, pódense ver as diferentes tomas que non aparecen no documental. E aí, bueno, é como ver as entrañas, non? Do documental. Son unhas fotografías magníficas que paga moito a pena
per hoxe pola mañá, agora, está aberta a exposición xa na entrada do edificio do Arquivo Provincial. Sabemos que o documental ten sido un éxito xa, o teaser, fixébamos referencia antes, en Facebook ten miles de reproduccións, entendo que vai a ter miles de visualizacións tamén. É importante que teña éxito porque quere dicir que hai interese por aprender, por lembrar, por saber que foi pola nosa historia. E entendo que por eso tamén antes facía referencia a que vai haber continuidade. Por suposto, bueno, vai a ter continuidade porque hai que seguir facendo memoria, hai que seguir loitando contra a impunidade, hai que falar da verdade, hai que facer xustiza e hai que loitar pola reparación as persoas, non, que sufriron e as súas familias, que sufriron a represión. E ademais, eu creo que a poboación, aínda que parezca que non, a xente nova ten sede de coñecer, de coñecemento. Estamos ávidos de coñecemento, por desgraza, o noso tempo limitado. Sei que hai moitas outras historias e moitos outros lugares dentro dese documental. Eu o que podo facer dende aquí é convidar os espectadores a que tenten visionalo, vai estar de seguro a través da Deputación, no seu concello ou nalgúnha asociación cercana. María, invítote, cando ti queiras, a seguir falando destes e doutros asuntos neste plató aberto. Moitísimas grazas. Moitas grazas a vos.